máis aló de ser rancia, me parece que pode ser incluso vanguardista en ese sentido de, sabes, protégete un momentiño, apaga todo e vamos a este lío, ¿no? A ver que onda. Cando parece que vai a desaparecer, de repente é como se hubiera unha sorte de aturuxo e todo Dios dice «Wow!». Estás escoitando as ferreñas que están outra vez ruxindo, non? Unha das cousas que a mí sempre me chamou poderosamente a atención no caso personal de Quique é que tiña a capacidade de mimetizarse coa xente moi rapidamente, bailando, ou tocando, ou expresándose incluso. Non son nada visionario porque en aquel momento non pensaba que o 2025 iba a ser isto, ou que o 2015 ia a ser o que xa foi. Para non ser impensable. A xente que toca e que baila cóntanse por miles no país, por decenas de miles. Pero se sumáramos a xente que bailou e que tocou, tanto os practicantes como os que deixaron de practicar, é unha proporción descomunal. Estas miñas mans de prata que na sobera dourare saben tocar o pandeiro. Sí, o meu primeiro instrumento. Hostia, ven sacar a naina apaguei varios lumes aquí, coa gaita. Sí, varios lumes. E despois das recollidas que iba con él, tamén tocaba. Pero eu creo que cando marchara Vieito e compañía, que lle apaguei varios lumes. Notas que eu vin aquí para bailar, tío. E sí. A ver, obviamente agora especialiceime un pouco máis na percusión, pero eu en Berrugueto tocaba gaita, que era, quero decir, non era, se me requería unha certa exixencia, tuve que estudiar un montón para tocar ali, porque, bueno, era un repertorio exixente. Quero decir, non é que tocara algo, sino que lle dediquei tempo, sabes? O que pasa é que, bueno, manter tantas portas abertas é moi complexo. A un nivel, sabes, alto. É parecido a eso, O que pasa é que non saían en manada. Estaban as manadas agochadas nas casas, pero estaban, e estaban en manada. Era sorprendente a cantidade de xente. Unha das cousas que estou comentando, que comento últimamente ao respecto diso é que prendíamos moito tempo nunha bisbarra ou nunha zona determinada porque era infinita a información. Entón era imposible emprender un destino novo. Costábanos moito traballo tomar esa decisión, pero claro, tamén queríamos tomar esas decisións. Tiñamos a necesidade, a curiosidade nos mataba. Non queríamos botar 5 anos facendo grabacións na mesma bisbarra, pero esta daba para botar 10, ou 15 ou 20. Era bestial. Non era unha cuestión de parroquias, era unha cuestión de lugares. Ti preguntabas a unha señora, e esa señora te mandaba a unha veciña, a veciña a outra veciña, esas te mandaban a un lugar da parroquia do lado, e así infinitamente. Normalmente, cando chegabas, sempre ían remitíndote fundamentalmente ás máis laureadas, non? As que eran máis coñecidas e máis recoñecidas tamén. Pero logo había outra moita xente, que iso tamén moitas veces quizás quedaron un pouco máis á marxe, por dicirlo de algún xeito, non se lles prestou tanta atención, que non eran tan virtuosas, nin tiñan unha voz maravillosa, porque tiñan unha cantidad de información igualmente espectacular. E non debemos esquecer tampouco que normalmente sinalaban as que mellor cantaban, fundamentalmente as que mellor cantaban, pero había outra xente que, por exemplo, tiña a virtude da memoria, que eran capaces de escribir un cancioneiro ou de recitar un cancioneiro inteiro en 3 días, vamos, sin repetir unha copla. Eso era unha cousa extraordinaria. Sin embargo, a quen se lle poñía o foco e a atención era aquela que tiña unha voz máis virtuosa, non? Pero sí, aquí Bergantiños era infinito en ese sentido. A parte fundamental estaba feita, a máis complexa, que era facer o propio traballo de campo. Eu digitalicei todo no ano 2000 aproximadamente, 2002, unha cousa así, e iso me permite navegar a unha certa velocidade na búsqueda da información. Chego rápido a aquilo que quería. Ademais, se tiro de memoria, máis ou menos, voume acordando. O máis complicado, obviamente, foi o traballo de transcripción, pero aí tive unha axuda importante. Fundamentalmente nun compañeiro, en Alex Insua, que fixo moitas grabacións con nós, porque daquela tiña
o maravilloso vicio de facer as transcripcións prácticamente semana por semana. O corpo das recollidas que eu compartín con el estaban máis ou menos transcritas. Non todas, pero sí unha parte bastante importante. Non? E logo me puxen a escoitar outra vez. Foi super divertido, eu pasei moi ben. O que pasa é que non tiña todo o tempo que eu quixera, pero de alguma maneira regresei a unha parte importante dos lugares outra vez. Refrescouse a memoria en canto a todo tipo de circunstancias, anécdotas, xente. Regresar é bonito, sabes, é moi chulo. Facer unha escolma primeiro moi grande e despois ir afiando un pouquiño, non? Deixando algunhas cousas fora, algunhas coplas que se repetían en parroquias, obviamente, que era inevitable. Desbotei todo o cancioneiro que estaba en castelán e desbotei as coplas extremadamente porcas e as extremadamente machistas ou as machistas e nada máis. Foi unha cuestión de... foi facer unha escolma, elixir, realmente. E ademais con total liberdade, non había nada que me... non era un traballo feito, non era un encargo nin nada polo estilo. Así que podía facer máis ou menos o que eu quixera ou o que eu quería facer. A primeira recollida que fixen é do ano 89, ou do ano 88. Así que eu sospeito que no 87, probablemente no 87, asistín as primeiras da man de Quique e a xente de Xacarandaina. E a partir de aí se formaron varios equipos ali dentro da propia agrupación, que saíamos dun xeito máis ou menos autónomo. É así realmente. A máis sorprendida era a miña nai. A miña nai sempre me dicía, non alcanzaba a comprender, sabes? Eu, daquela, ademais, daba moitas aulas de pandeireta, de baile, etc. Entón, os sábados chegaba moi canso á casa. E ela me dicía, pero non vas a ir? Pero non vas a ir cos amigos a tomar... Non, estou moi cansado e mañan vamos de recollida. E me decía, de recollida? E non entendía. Iso sí que lle costaba un pouco de traballo. O noso propio entorno, os amigos que máis ou menos eran do noso tempo, etc., tampouco entendían, claro. Era moi difícil explicarles eso. A paixón era tan grande e o que estábamos atopando. Tiñamos un pouco a sensación de ser un pouco de... non dir a contracorrente, pero era un mundo un pouco... como un pouco endogámico, e dentro desa endogamia folclórica, entre nós comprendíamos perfectamente a curiosidade que nos despertaba, a paixón que nos despertaba e o amor que nos despertaba, non? Fora dese ámbito era moi difícil de explicalo. Hoxe sería máis fácil, creo. Hoxe sería máis fácil explicar iso, non? Porque como parece que, aínda que sexan de perfil, a sociedade en xeral ten máis ou menos un coñecemento mínimo do que é ese mundo. Daquela non. E creo que esa é a diferencia fundamental. Que en aquel momento non... era moi difícil de comprender, que os mozos de 20 anos que vivían, que eran urbanitas hasta certo punto, ou que vivían na Coruña, no Extrarradio, ou nun barrio, pois que tomaran esa decisión, cando menos era curioso. O vivíamos moi intensamente entre nós, e o falábamos e o comentábamos moi intensamente entre nós. Despois íbamos a tomar unha cervexa ou a xantar, o que sea, e falábamos do mesmo total, día e noite, sabes, unha maneira super apaixonada e moi intensa, porque estábamos recibindo impactos todas as fines de semana, impactos, ademais, que nos voaban os preconceitos e a cabeza permanentemente. Cando ti tiñas unha idea dun folclore, non? De alguna maneira pensabas, collías unha parte polo todo e dicías, bueno, pois agora que botei 5 meses en Bergantiños, agora xa sei o que é o folclore vivo e o que é o folclore galego. Cambiabas de disbarra ou de provincia e entonces decatabaste de que o noso país é un contenedor maravilloso de un folclore tremendamente heteroxéneo e que aínda que sone atópico é moi rico porque é moi distinto, pero moi distinto. Entón, vivíamos eso con moita intensidade, pero supoño que non menos que coa intensidade que vivimos que lles gusta o fútbol ou lles gusta calquera outra actividade deportiva ou cultural. Bueno, no meu caso particular,
E creo que nunha parte importante dos compañeros e compañeras que nos deu por esa actividade no noso tempo de lecer, que tivemos a oportunidade de estar en contacto con xente que o fixo antes que a nós. É dicir, no meu caso, as primeiras saídas con aquel equipo de Xacarandaina e con Quique foron as que me despertaron a curiosidade, porque eu descoñecía ese mundo. Eu pensaba que o folclore era unha sorte de elemento escrito en algunhas pedras ou en algún códice que estaba ali, había que representalo, reproducilo, e guai, del Paraguai. Non había demasiado que comerse o coco. Se gustaba aquelo, facías aquelo e xa estaba, non? De repente, eu me din conta de que era algo que estaba vivo, ademais moi vizoso, o que nós tiñamos a oportunidade, cando menos, de despertalo en algún entorno, como así era, non? E foi gracias a iso, pero a miña vida tamén podía transitar perfectamente, incluso polo folclore, sin ter demasiado coñecemento diso, dese mundo. Porque había unha parte importante do folclore que vivía conforme a esas pedras filosofales ou eses códices, non? E tan felices, e tan respetable, ademais, non? O que pasa que se deu a circunstancia de que caímos en un lugar no que había que se prestaba moita atención por ese mundo e que estaba tan vivo que nos estaba impactando. E ao estar presente, os impactos eran tan grandes que nos despertaba cada vez máis curiosidade. E a curiosidade asaciábamos viaxando cada vez máis lonxe e descubrindo cada vez... É dicir, todos os estereotipos que nós tiñamos preconcebidos sobre o folclore era a pandeireta, a gaita, bailar, e todo iso se iba desmontando semana tras semana, iban aparecendo elementos novos, bailes novos, con nomes novos, instrumentos novos, que para nós eran novos, diferentes, pero foi gracias a iso. Seguramente, se continuara tocando a gaita na primeira asociación na que toquei, en San Valentín, en Fene, pois tería tocado a gaita unha parte importante da miña vida, porque me gusta, sin ter coñecemento dese mundo. Porque era moi fácil vivir na Coruña de espaldas a ese mundo. E estaba aí, se podía a 10 minutos de coche. Pero nós, o meu traxecto era de ir a Zapateira para ir á universidade e pouco máis, é dicir, non tiña coñecemento diso. Non sabía que existía, ni nada. Non estou moi ao día, teño que recoñecelo, que en ese sentido non podo... Que dicir, non me é fácil facer unha fotografía do que está pasando, porque non... Aparte teño un pícaro de 2 anos, é moi difícil estar de foliada, non? Atendo a miña actividade profesional, digamos, dunha maneira o máis profesional posible, tal, pero non teño... O retorno que teño é nos concertos, en festivais aos que vamos a tocar, nos que vexo que sí que hai un movimento importante, non? Supoño que hasta certo punto tamén se terá que estabilizar, non vai a ir nunca, non pode ir sempre para arriba, non? De unha maneira tan notable como foi nos últimos anos. O que sí que me parece sorprendente é, desde que empezamos a facer esos primeiros traballos de campo nos primeiros 90, a percibir como a mitade dos 90, a finais dos 90, se estaban empezando a facer xa os seráns, fundamentalmente na provincia de Pontevedra, non? Cunhas afluencias tremendas, nas que se mesturaba a xente maior, as que íbamos nós mesmos, non? A gravar, e se mesturaban coa xente máis moza, que facía as grabacións, etc. E como aquelo estoupou nos anos 2000, non? Fundamentalmente, e foi a máis, o que estades dicindo tamén é moi significativo, non? Si prácticamente todas as agrupacións e todas as asociacións queren ter o seu serán, a súa foliada, bueno, é que debe de haber un número importantísimo de xente practicando, bailando, tocando, etc. Pretender que a actividade sexa tan grande ou que continue, polo menos, crecendo, ao mellor tampouco é realista, non? Pero eu son optimista. É moi difícil, non son nada visionario, porque en aquel momento eu non pensaba que o 2025 iba a ser isto, ou que o 2015 ia a ser o que xa foi. Para nós era impensable. Ni se nos pasaba pola cabeza que
que en xeral a sociedade galega ia ter unha cantidade de practicantes e de amateurs dedicando o seu ocio a bailar e a tocar a pandeireta tan xigantesca. É algo inexplicable. A xente que toca e que baila cóntanse por miles no país, por decenas de miles. Eso é algo que non pasa en outras moitas latitudes da península, por poñer un exemplo. Pero se sumáramos a xente que bailou e que tocou, é dicir, tanto os practicantes como os que deixaron de practicar, é unha proporción descomunal. Non sei cantas decenas de miles de pandeiretas debe de haber por aí, algúns nos fallados, nos armarios, outras nas fundas porque todavía están en uso, pero eu son optimista porque nada me facía pensar nos anos 90 que a situación iba a ser esta tan bonita, ¿no? E é super chula, así que son optimista. Eu vexo ben, como vou ver? O sea, non podo velo mal, é dicir, congratúlome, gústame moito que a aposta da xente nova no momento de expresarse e de facer música moderna ou música actual ou música urbana, chamalle como queiras, que de alguna maneira este ancorada ou que teña ou vencellada ou que beba de algún xeito dese manancial primixenio, está guai, é algo que ten pasado na historia da música de moitos lugares do mundo. Me parece que é moi interesante porque de alguna maneira afonda nunha sorte de identidade colectiva na que nos reafirmamos permanentemente, non? Cando parece que todo que vai a desaparecer, de repente é como se hubiera unha sorte de aturuxo e todo Dios dice, wow, sabes? E estás outra vez, estás escoitando as ferreñas que están outra vez ruxindo, non? E iso é bonito. Prefiro iso que a situación oposta, non? Que a situación oposta probablemente sería que iso quedara única e exclusivamente cinguido única e exclusivamente ás agrupacións folclóricas e ao ámbito da investigación, etc. Non? Me parece que é maravilloso. Ademais, se está manifestando como se manifesta a música moderna, como unha moda. Así que temos que tamén estar atentos a ver o que vai a suceder, non? Probablemente se reconfigure e se convirta en outra cousa, pero non hai que esquecer que as músicas modernas, as músicas actuales, e sobre todo cando teñen soporte por parte de grandes festivais, discográficas, etc., tamén son obxeto de desexo por parte de toda esa xente. Entón, pode que funcione ben durante un tempo e que haxa unha certa fatiga e que se convirta en outra cousa. Esos elementos identitarios están aí de alguna maneira para quedarse. Se convirtirán en outra cousa, probablemente, porque a música está en permanente evolución e as tendencias camiñan a máis velocidade. Cando era máis rapaz, dábanos tempo de percibir a carreira dun artista sostida no tempo, non? E dicías, entre o primeiro disco e o sexto disco, en realidade non había moitos cambios. Pero non nos parecían moi grandes. Cada vez que había un pequeno cambio, no cuarto disco dicías, este botouse ao monte, fixo unha cousa... Non era para tanto, non? Era realmente algo casi inapreciable, non? E nos daba tempo de alguna maneira a percibir ese cambio sostido no tempo. Agora é todo moito máis de scroll, non? Xa pasou, sabes? E a min esa é unha parte do lío que non me gusta, sabes? Non me gusta. Porque a min, por exemplo, o meu compromiso coa música, o meu compromiso e a miña maneira de enfrontarme ao feito creativo me obliga a dedicarlle moito tempo, moitísimo tempo, demasiado. Entón eu sería incapaz de asumir esa velocidade. Por exemplo, se a min chega unha discográfica e me fai firmar un contrato e me obliga a sacar, non sei cantos singles en 2 anos e 3 discos e non sei que, sería imposible para min, porque a miña latencia e a miña maneira de facer música necesita moita máis pausa, moita máis reflexión, pero a música vai a máis velocidade, sabes? Que non sempre, é dicir, ás veces está ben, pero outras veces non está tan ben, é dicir, o que é froito tamén de cando a música non ten demasiado pouso ou unha certa reflexión ou non se revisa, non, antes de sacarse e simplemente se está aportando material permanentemente,
Córrense riscos de non ser, bueno, suficientemente riguroso e tal. Agora mesmo a lei que impera é esa. Creo que a xente da miña quinta, polo menos cando falamos en petit comité, vémolo pola ventana e dicimos, uau, isto vai a toda velocidade, non? E nós seguimos un pouco con ese artesanato, non? Que nos leva moito tempo, como os panadeiros, sempre hai que amasar o pan moi a modo. É unha materia delicada, é moi fácil e é moi cómodo falar de unha perspectiva personal ao respecto da música, pero é moi difícil emitir un xuízo tanto sobre o que está pasando como sobre o que fan os demais, non? Fundamentalmente porque, eu veño do século pasado, nací no ano 1969. Non lle podo pedir a alguén que ten 20 tacos, hoxe, que perciba, xa non digo a música, pero a velocidade da terra, do mundo, das persoas e de todo o que nos rodea, exactamente igual que a percibía eu cando tiña 20 tacos. Perciben a velocidade do mundo moi diferente a nós. Temos unha mecánica e unha maneira de facer música que aprendimos hai moito tempo. E facemos música desa maneira. Nos leva moito tempo, temos que testala, temos que xuntarnos, facemos probas, desbotamos cousas, probamos un acorde en 4 posicións diferentes. Lévanos todo moito tempo, moitísimo tempo, porque aprendimos a facelo así, non é mellor nin peor, pero que a velocidade coa que se fan agora as cousas é inherente aos propios individuos. Claro, non lle podes pedir a un tipo de 17 anos que se convirta en un ser analóxico. Non lle podes pedir que garde o teléfono, que non grave vídeos a máxima resolución en chispún. Nós íbamos cunha cámara de VHS e tiñamos que ter cuidado que non se nos enganchara o chisme, a cinta. Pero eles non. Todo iso non o podes meter debaixo dunha alfombra. E eles viven con todo iso. Entón son capaces de facer vídeos moi rápido e publicalos moi rápido e viralizalos, etc. etc. Creo que é o propio dos tempos. Ademais, sería un pouco carca decir que está mal. Eu que sí que son consciente de que pasa moi rápido. No propio tempo do meu tránsito, da miña carreira, vexo que hai moitas cousas que aparecen e desaparecen, aparecen e desaparecen, aparecen e desaparecen, sabes? Eso sí que son consciente. É propio dos tempos, da mercadotecnia, da industria, que necesita estar botando carbón ao lume permanentemente para que non deixe de furular, non? Creo. Hai moita xente que sospeita que vai haber unha ralentización. Non é que vai haber unha volta que se vaya a pausar o digital, pero sí que hai unha certa necesidade de recuperar certos rasgos desa parte máis analóxica e dunha vida un pouco máis sensitiva. Sabes? Eu últimamente nos concertos, por exemplo, trasladolle permanentemente a idea a xente que ven a escoitar e a ver os concertos de que é unha experiencia sensitiva. A experiencia con un teléfono móvil tamén é sensitiva, non? Pero que a experiencia dun concerto en vivo, non? E no noso caso con instrumentos acústicos, empeza a ser casi unha experiencia singular. Non sei se me entendes. Busco tamén propoñelo como unha fortaleza, vir a escoitar xente que toca instrumentos acústicos e vir a compartir un momento no que moitas veces veñen amigos de fora, cando viaxamos a tocar con nós, e que fan dese momento un momento irrepetible. Unha das cousas que ten o mundo digital é que todo se pode repetir con moita facilidade e que podes subir as cousas moi rápido e todo iso. Ese momento casi de rito que celebramos entre os escoitantes e os que facemos música, creo que ese hai que preservalo. Me mola pensar que ese vai a continuar. A pesar de que despois, cando mires pola ventanilla, vexas que todo vai moi rápido, hai un momento aí no que eu lle propoño a xente, 1h40 vamos a intentar estar aquí comunicándonos, a ver que onda, como, sabes? Casi como se fora unha sorte de psicoterapia ou algo así, de a ver que che provoca e como si vas para casa de unha maneira diferente. Porque todo o que non é eso, todo o que nos rodea, cando saia pola porta, todo o que me rodea é isto. Creo incluso que máis aló de ser rancia, me parece que pode ser incluso vanguardista en ese sentido de, sabes, protégete un momentiño, apaga todo e vamos a este lío, ¿no? A ver que onda. Primeiro teño que dicir unha cousa. Os artistas e as artistas galegas, as músicas, os músicos que saímos a tocar fora, non sempre triunfamos. Non sempre nos vai guai. Hai algo de falaz en
en esa mensaxe repetida de que somos tal potencia que cada vez que vamos a tocar fora, tío, enchemos os teatros e a xente se tira de cabeza desde as plateas. E non é verdade. Hai uns casos nos que nos vai moi ben e uns lugares nos que nos vai moi ben e uns países nos que hai unha certa empatía por 1000 factores e outros nos que non tanto. Ou outros nos que simplemente o público se manifesta ou manifesta as emocións dunha maneira diferente. Tamén é importante coller un pouco de distancia, e o digo xa por unha cuestión de saúde, sabes? De saber enfrentar tamén, ou ter recursos para enfrentar o fracaso, non? Si todas vivimos nunha sorte de mantra de que somos la bomba e que cada vez que saímos a tocar por aí, sabes? Se caen os teatros, pois temos que estar preparados para asumir a corrección, porque ás veces é así e ás veces non é así. E ademais é que ten que ser, creo que me parece que é o máis natural. A mí non me gusta ese preconceito de que cada vez que saímos a tocar está todo feito. Non me mola, o falo cos miñas compañeras, cos meus compañeros permanentemente, sabes? Non me gusta ese rollo. Creo que non ten ningún sentido. Nos vamos a explorar un público diferente, a entrar en contacto con unha xente diferente e a propoñerles unha experiencia, non? E a experiencia ás veces é moi guai e ás veces é menos guai. Eso por unha parte. Logo, con respecto ao tema idiomático, quizás eu non son a persoa máis indicada, e non é que me queres quedar, pero non son a persoa máis indicada, porque, por dicirlo de alguna maneira, o noso pau implicita o idioma. O noso pau implicita. Cando saímos da casa xa non podemos poñer outro traxe, vamos con ese. Non tería sentido facer música tradicional galega cantando en español. Quizais xente que ten un avís en ese sentido absolutamente autoral e que non ten nada de influencia ou recreación ou o que sexa, pode ter un argumento máis sólido ao respecto diso. Dito todo isto, a min gustame pensar que non é ningún impedimento. E máis, gustame pensar que alguén que teña unha proposta feita con criterio, con amor, con cariño, e se despois já existe o talento, porque claro, esa é outra consideración importante que moitas veces desbotamos. Parece que solamente con botar os ingredientes xa está, e non é así. Hai xente que ten un talento natural e que é capaz de desenvolvelo, leválo adiante, e que ainda encima ten constancia, sacrificio, etcétera, etcétera, e que acaba acadando ou chegando a lugares nos que se les presta atención. E a min gustame que eso non depende do idioma que escollas. Supoño que igual que cando vos falei daquelas primeiras recollidas as que existín como un actor secundario, sabes? Eu iba ali e me dicían, porque eu preguntaba, ahora que fago? Non molestes. Colles esta grabadora, ves aquel gaitero dali, arrima está ali, e non molestes, non fales, non preguntes, non fagas nada. Pois está ali, escoitas. E para min era maravilloso. Aprendín, observei aquel ecosistema como funcionaba, como se comunicaban. Unha das cousas que a mí sempre me chamou poderosamente a atención, no caso, por exemplo, personal de Quique, é que tiña a capacidade de mimetizarse coa xente moi rapidamente, bailando, ou tocando, ou expresándose incluso. Era capaz de tamén mimetizar a fala moitas veces, non? Tiña esa capacidade de coller o trazo, o rasgo do lugar no que estábamos, moi rapidamente. A mí iso me parecía unha virtude. Me parecía algo que non era fácil e que despois ele era capaz de proxectar no escenario. Non? Unha agrupación folclórica e de repente facía un baile dun lugar e outro baile de outro con unha carga diferencial moi notable. Aquelo foi o azar e a sorte. Eu cheguei ali por azar, por sorte, porque podía tamén estar na agrupación e non participar desa, ou non terme convidado, ou non ir e non disfrutar daquelo. Entón, outra vez, o azar e a sorte fan que eu empecé a dar aulas, pois montamos un grupo de música tradicional chamado Rumbadeira, tamén ali dentro da propia agrupación, en Xacarandaina, cando estábamos na agrupación, non dentro da agrupación, perdón. E empecé a entrar en contacto con xente. Nos mudamos a Santiago de Compostela. Santiago é unha cidade especialmente na que aqueles anos había moita sustancia. Non é que houbera moitas, pero había algunhas. Había, por exemplo, unha foliada na Sado Penal, que foi moi mítica en aqueles tempos, e outra na Casa das Crechas, que todavía sigue facéndose de alguna maneira.
E ali entrei en contacto con moitos músicos. A principios dos 2000 eu entrei en contacto con Guillermo Fernández, un músico de Berrogueto, por exemplo, co que fixen traballos. A miña amistade tamén con Guadi levou a que cando Guadi marchaba, pois me ofreceron a posibilidade de entrar no grupo, pero bueno, eu xa estaba un pouco predestinado. No ano 2007 quitaran un disco de música tradicional con Pedro Lamas e con Suso Iglesias, un disco ao que lle teño moito cariño. Está grabado con uns medios moi precarios, porque me parece que é un disco moi chulo. E de alguna maneira, pois, de dar aulas a ter aquel grupo de música tradicional, gustábame moito, sentíame cómodo tocando e cantando, e de repente me empezan a pasar algunhas oportunidades por diante, me timbran de Berrogueto, me timbran de Nova Galega de Danza, eu xa tiña aprendido o meu misto e xa a partir de aí cambiou todo. Tamén é verdade que tiven que deixar en aquel momento de dar aulas, porque a exixencia da música profesional tamén o requería. Xa estás metido no lío, non aprendiches a facer outra cousa e fas iso. Intentas facelo ben, todo o mellor que podes. E nada máis. Foi así de rápido. Sí, señor.